Buenas tardes. Iniciamos hoy aquí un camino hacia el conocimiento. La elección de este lugar no puede ser más acertada. Una facultad, un centro de enseñanza y además dedicada a la historia, una afortunada coincidencia. En el contexto actual y dadas las circunstancias, debemos dotar a la ciudadanía de los medios necesarios para ejercitar su derecho a decidir, intentando superar obsoletas formas de hacer política, movilizándonos para conseguir apelar a la responsabilidad individual, pero aunando fuerzas hacia una auténtica soberanía popular que haga de la nuestra una verdadera democracia. Este acto, al que pretendemos sigan muchos más, quiere servir de punto de inflexión y de llamada a la participación social para lograr este objetivo, concienciarnos de la importancia histórica del momento que vivimos y de nuestro papel en la construcción de un mundo mejor. El sábado 11 de este mes se celebra un Día de Acción Europeo contra, entre otros, este Tratado de Libre Comercio entre la Unión Europea y Estados Unidos, conocido como TTIP. Y los organizadores de esta reunión han querido sumarse al llamamiento de ATTAC, contribuyendo al mismo de esta forma. Este tratado, sobre el que nos van a hablar, es una muestra más de la falta de información y rigor a las que nos someten quienes nos gobiernan y los medios de comunicación en clara connivencia para que no trascienda y pueda ser ratificado sin apenas dilación. El secretismo con el que se negocia y el contenido de las cláusulas a las que se ha podido tener acceso no auguran nada bueno, pero es que no se puede olvidar que los tratados internacionales de la Unión Europea son derecho originario, susceptibles de producir efectos directos e inmediatos en el orden interno de cada Estado miembro. Así lo recoge nuestra Constitución y esa ejecución supone que los Estados han de adoptar las medidas pertinentes para asegurar el cumplimiento de las obligaciones pactadas. Ni tampoco debemos obviar que el derecho comunitario tiene primacía sobre el derecho nacional para poder garantizar su uniformidad en todos los Estados miembros. La norma en sí misma es un ataque a la soberanía y a la democracia, con gravísimas consecuencias económicas, sociales y políticas que nos explicará ahora Gonzalo. De ahí la importancia de que conozcamos qué es y qué significará su transposición en el ordenamiento jurídico español. Desde una perspectiva legal, solo enunciar que su entrada en vigor posibilitará que, bajo la premisa de armonizar las legislaciones existentes, se procederá a relajar o eliminar aquellas normas que puedan restringir o perjudicar los intereses de las empresas o corporaciones privadas en aquellos supuestos en que aprecien un obstáculo o un límite innecesario para el comercio. Además, los posibles litigios que se puedan surgir no se van a ventilar en la jurisdicción nacional, sino a través de mecanismos privados de resolución de conflictos, a través de arbitraje, creados, además, expresamente para ello. Con respecto a la estructura de esta charla, solo quiero deciros que, en primer lugar, vamos a ver un vídeo, después oiremos a hablar a Gonzalo y luego habrá un debate. The residents of Quebec voted in a referendum to protect the environment from fracking. Gracias por la invitación para compartir este rato y compartir a reflexión tamén sobre o TTIP, máis ampliamente sobre este tipo de acordos en xeral. Non só está en xogo o TTIP. A semana pasada acabaron as negociacións sobre o acordo de libre comercio con Canadá e se está negociando tamén un acordo amplísimo con servicios. Por tanto, non é só que rexeitemos o TTIP, rexeitamos este tipo de acordos e rexeitamos os contidos específicos deste tipo de acordos. Por qué? Pois vamos a facer unha cousa e é un xogo de preguntas e respostas. Vamos a facer as facts sobre o TTIP. A primeira delas é que din que é? Que din que é o TTIP? Acuerdo de libre comercio e inversiones entre Estados Unidos e Europa. Bien, perfecto. No hay ningún problema no acordo de libre comercio entre Estados Unidos e Europa. Va a favorecer, según os promotores deste acordo, va a favorecer o comercio internacional e os investimentos a ambos lados do Atlántico. Primeira pregunta. ¿Cuánto sabíades algo do TTIP fai unha semana? 1, 2, 3, mucho, poco, poquito. Pues, a primeira cuestión é extraña porque resulta que tenemos unos tipos que son capaces de inaugurar unha rotonda
E están negociando un tratado de libre comercio que, según eles, podedes ver en internet as declaracións do excomisario europeo de comercio Karel de Gucht, que di que o TTIP va a dar lugar a centos de miles de traballos. Entón, en este contexto de altísimas tasas de desemprego en Europa, de parón económico, temos unha iniciativa que va a dar lugar a centos de miles de traballos e non nos contan nada unos tipos que son capaces de inaugurar unha rotonda, que teñen unha lógica que, se van a facer investimento en infraestructuras, por exemplo, primeiro dicen que lo están pensando. Estamos pensando en invertir algo en infraestructuras. Bueno, ahora vamos a hacer un plan en infraestructuras, y sacamos otra noticia. Ahora vamos a consultar a los expertos sobre infraestructuras. Ahora vamos a revisar el plan sobre infraestructuras para adaptarlo a no sé. Ahora sacamos el estudio preliminar, luego el de impacto ambiental, y ahora ponemos la primera. Tenemos 200.000 noticias cuando llegó la primera piedra. Pero resulta que en este caso no dan ninguna información. ¿Por qué no dan ninguna información? ¿Por qué en este caso non nos informan a ciudadanía europea de cales son os términos exactamente nos que se están negociando e como é que se vai a construir ese resultado que din que va a chegar? Fixadevos que na mesma entrevista a Karel de Gucht se esgrimía un informe que encargou a propia Comisión Europea, insisto en isto, que encargou a propia Comisión Europea, e no cual lle decían os expertos que o Tratado de Libre Comercio entre Estados Unidos e Europa tiña unha expectativa de crear aproximadamente un incremento do 0,5% do PIB en 10 anos. Non 0,5 cada ano, 0,5% do PIB europeo en 10 anos. Eso era o que decían os informes. E Karel de Gucht decía, bueno, claro, é que o informe é moi conservador. E o dices tú exactamente por qué. Como sabes que é moi conservador? Cual é o argumento que fallou no informe? Cual foi a metodoloxía que non era exacta? Cual era a cifra que non era correcta? Cual era o razonamento que fracasou? Non sabemos nada de eso, solo Karel de Gucht tiene clarísimo que era moi conservador, en base a su conocimiento interno de sí mismo. Ben, entonces temos un tratado que se está negociando en condicións de secretismo. Sabemos que hai un mandato, este mandato se acaba de facer público hoxe mesmo, sabemos que hai unhas negociacións e sabemos dela o que se filtra á prensa, pero non sabemos cuáles son os términos exactamente que se están negociando. Por que interpreto eu que ese acordo non se fai público e esas negociacións non se fan públicas? Porque neste caso non só é que a letra pequena sexa dañina para os intereses da ciudadanía europea, norteamericana e de calquera país implicado, sino que a letra grosa é claramente dañina. Por que mantelo en secreto? Porque é evidente que existen daños ás aspiracións democráticas e de benestar da ciudadanía europea. Por onde empezan estes daños? Empezando por a letra grande do tratado. Que é realmente este tratado? O mecanismo máis problemático é o mecanismo de solución de controversias en investimentos. É dicir, este é un dos elementos que máis decididamente rexeitamos de este acordo. En que consiste este mecanismo de controversias? En que as empresas multinacionais poden demandar aos gobernos dos países por calquera lucro cesante. Por calquera lucro cesante. Que quere decir lucro cesante? Temos exemplos de países que ratificaron este tipo de acordos no pasado e que nos ilustran de que pode ser considerado lucro cesante. O goberno de Egipto foi demandado por empresas multinacionais como consecuencia da subida do salario mínimo interprofesional. E como podedes imaginar, non estamos falando do salario mínimo interprofesional de Noruega. Estamos falando do salario mínimo interprofesional de Egipto. E as empresas consideraron que isto significaba, e efectivamente significa, un lucro cesante. E demandaron ao goberno de Egipto por este lucro cesante e gañaron. Philip Morris, probablemente no caso máis coñecido de todos, demandou ao goberno de Uruguai e ao goberno de Australia como consecuencia do lucro cesante derivado da estandarización do empaquetado dos paquetes de tabaco.
Na medida que eso pode significar unha reducción das ventas, demandaron o goberno de Uruguai e o goberno de Australia e ganaron. Fixaremos que, ademais, isto non ten a mesma significación para países desenvoltos e países en vías de desenvolvemento. Porque levar a cabo un pleito de estas características é extraordinariamente caro. Quere decir que algúns países van a desistir de promulgar determinadas leyes porque van a considerar que van a ser demandados e que non teñen capacidade ni siquiera xa non de facer fronte á indemnización, sino ni siquiera de facer fronte á demanda. Como se resolve esta demanda? Por exemplo, en tribunais ad hoc. Os xuíces que participan en este tribunal non son xuíces de carreira, non son xuíces que teñan o respaldo da legitimidade do Estado, de ter pasado algunha serie de probas públicas, de ter demostrado a súa validez, sino que todos os membros de ese tribunal, que son 3, son abogados corporativistas privados, que se reparten os roles en cada xuicio. Tú eres xuiz, eu son fiscal, tú eres defensor. Cada un examina as probas e determina en unha sentencia que non é recurrible. Pero o Estado, si perde, ou a empresa, si perde, non poden recurrir esa sentencia. Que quere dicir que non se pode recurrir esa sentencia? Que non podemos sustraernos a arbitrariedade si existe, que non existen mecanismos de perfeccionamento. En unha sentencia común, en un tribunal ordinario de primeira instancia, nos podemos ir á audiencia provincial. E se non nos convence, podemos ir ao Tribunal Supremo. E se se vulneran os nosos dereitos, podemos ir ao Tribunal Constitucional. E iso quere dicir que se un xuiz está corrupto, no Tribunal Superior, ao que podamos recurrir, probablemente non atoparemos xuíces corruptos e finalmente obrará a xusticia. Se aquí existe corrupción, ou interés, ou parcialidade, non existe ninguna posibilidade de resolvelo. Ni siquiera temos ninguna garantía de cal é a independencia, ao contrario, temos a sospeita que na medida en que son abogados corporativistas, temos a sospeita de que poidan ser parciais, ou que teñan unha visión parcial deste tipo de asuntos. Por tanto, o risco para os Estados de ver limitada a súa capacidade de actuación política é mayúscula. Por poñer outro exemplo de como influye isto na vida real. Estamos falando de un tratado de libre comercio e decimos, moi ben, fantástico, os países poden comerciar e isto será fantástico porque os consumidores temos bens moito máis baratos. A un coste terrible en términos de dereitos. Si en un país un goberno decide para favorecer a saúde pública, favorecer os xenéricos, as empresas que non producen xenéricos poden demandar a este goberno como consecuencia do seu lucro cesante. Fixadevos no exemplo que aparecía antes no vídeo que no caso de Canadá, a poboación de Canadá vota unha regulación que proíbe o fracking e como consecuencia de ese exercicio democrático, como consecuencia do exercicio da súa liberdade e como esa liberdade se opón á liberdade de comercio, o goberno de Canadá ten que indemnizar a unha empresa de fracking. Non estamos falando tampouco de países que teñan unha legislación mercantil pouco solvente ou pouco rigurosa ou que non garantice a propiedade privada. Estamos falando de países avanzados, todos eles, que teñen unha regulación estricta e que é capaz de velar sobradamente polos intereses das empresas privadas. Por riba de esa regulación se establece a capacidade de coacción das empresas multinacionais e a capacidade de determinación das políticas públicas. Quen vai a regular sobre o mercado laboral, si pode ser demandado? Si alguén regula que damos un día libre máis, pode ser demandado. Si alguén sube o salario mínimo interprofesional, pode ser demandado. En función da regulación polo dereito de folga, pode ser demandado. Si establecemos unha regulación ambiental e queremos protexer da explotación unha determinada zona, as empresas forestais que as estén explotando poden demandarnos. Pero fixademos unha asimetría máis. Eu, como cidadán que teño un lucro cesante, si me impiden o uso de xenéricos, non podo demandar a ninguén.
Non podo demandar ao meu goberno ni a empresa multinacional e dicir, oiga, como consecuencia da súa decisión eu vou a pagar máis caro os medicamentos. Oiga, como consecuencia da súa decisión, na medida que permitimos o fracking e se contaminaron os acuíferos, vostede me está xenerando unha externalidade negativa na miña saúde, está afectando a miña saúde. Eu non podo reclamarlle a ninguén os danos sobre a miña saúde, ni sobre o meu ingreso, ni sobre a miña saúde. Por tanto, se produce unha asimetría brutal na posibilidade de exercer a política. E, en este sentido, o dereito queda supeditado ao dereito mercantil. Hai un mecanismo, ademais, unha das palabras bonitas do TTIP é que vai existir un Consello de Armonización Fiscal. Como vamos a lograr favorecer o comercio? Armonizando de armonización fiscal, non, de armonización regulatoria. Precisamente o que non vamos a armonizar é a fiscalidade, sobre todo das empresas multinacionais. Pero vai existir un Consello de armonización regulatoria. ¿Qué quiere decir armonización regulatoria? Quiere decir que en este momento non existen sustancialmente barreiras ao comercio, sobre todo arancelarias, entre Estados Unidos e Europa. O arancel medio é do 4%. E o arancel medio do 4% protexe fundamentalmente a agricultura europea. É importante protexer a agricultura europea. É esencial protexer a agricultura europea. Por que debemos protexela? Por moitas razóns. E aquí en Galicia, ao mellor somos expertos en algunhas delas. Donde a agricultura decae, o que aparecen son incendios. Entonces a elección para os cidadáns é ou apoiamos os agricultores ou pagamos brigadas de extinción de incendios. Eu prefiro apoiar os agricultores. Porque as brigadas de extinción de incendios non producen nada e os agricultores producen alimentos. Producen vida, en definitiva. E en un mundo con escasez de alimentos, preservar a capacidade de producir alimentos e alimentos sanos é esencial. Por tanto, me parece moi razonable que protexamos a agricultura europea. É absurdo, en todo caso, desde a miña opinión, pretender ser competitivos coa agricultura norteamericana. Fai pouco na National Geographic aparecía unha fotografía de 7 colleitadoras norteamericanas, destos que aparecen en las películas persiguiendo a alguien mientras van triturando el millo, unas máquinas descomunais, e decía, estas máquinas son capaces de colleitar 10 hectáreas a hora. 10 hectáreas a hora, había 7, como era la finca. Esa é a agricultura que queremos ser competitivos. Vamos a renunciar por eso a capacidade de producir alimentos, o que significa de preservar ecosistemas que están ligados á agricultura e, sobre todo, preservar esa capacidade de producir. Eu creo que claramente un erro. Sin embargo, a armonización regulatoria va a significar que todo tipo de medidas de protección se van a reducir. Cuando falamos de todo tipo de medidas de protección, falamos de todo tipo de medidas de protección. Por exemplo, a parte norteamericana nas negociacións ten un interés especial nas denominacións de orixen. Nas denominacións de orixen. Por qué? Porque as denominacións de orixen son un instrumento de diferenciación e de un atributo de calidade da produción europea, da que non disfrutan os norteamericanos. Por tanto, teñen un interés especial en que desaparezan as denominacións de orixen para facilitar a entrada de produtos agrarios norteamericanos, incluídos os de calidade. O Consello de Regulación de Armonización Regulatoria va a traballar sobre este tipo de cousas. En materia alimentaria, como consecuencia da historia e da preocupación europea por a alimentación sana, existen normativas moito máis exixentes que a de Estados Unidos. Existe incluso unha filosofía distinta de Estados Unidos. Que quere decir? Que en Europa se aplica, mal que ben, o principio de precaución. Querese decir que se temos dudas sobre a seguridade de unha técnica ou un alimento, ante esas dudas, mentras a empresa non demostre a súa seguridade, ese produto non pode sair ao mercado. En Estados Unidos a carga da proba é a contraria. É necesario probar fehacientemente que existe un risco para a saúde. En términos de cancro, por exemplo, que é un tipo de enfermedade que pode ser detonada por múltiples causas, é moi difícil establecer unha causalidade incuestionable.
Por tanto, en ese tipo de casos non existe a posibilidade de prohibir produtos que sospeitemos que sean dañinos en Estados Unidos. Que non existe esa capacidade de querer decir que en Estados Unidos é legal radiar a carne con radiación. Que logramos radiando a carne? Que dure moito máis. Mata todo o que haxa na carne. En Europa non. Como se produce a armonización? Normalmente a baixa. Por que penso que se va a producir a baixa? Porque o obxectivo do acordo é incrementar a competitividade das empresas. E a forma habitual de facelo é, e este é un dos obxectivos reais do tratado, é reducir os costes para estas empresas. Costes medioambientais, costes laborais, costes en términos de seguridade, etc., etc. Por tanto, un dos riscos que corremos os ciudadanos europeos é recibir, por exemplo, carne lavada con cloro ou carne radiada. O que é paradóxico de novo deste tipo de cousas, había unha paradoxa primeira, e é os dereitos que atribuía ás empresas e que retiraba a cidadanía. Pero resulta que, falando de libre mercado, nós non temos liberdade para elexir. A nós nos retiran a capacidade de elexir. Por exemplo, en Estados Unidos non é obligatorio identificar os produtos modificados xenéticamente, porque de acordo á súa regulación son idénticos aos naturais. Se eu non quero consumir produtos modificados xenéticamente, e por mí se los pode comer todos Monsanto, ejerciendo su libertad de comerse os produtos modificados xenéticamente, non vou a ter ese direito, porque non me van a informar. A normativa norteamericana non obliga a informar da presencia de produtos modificados xenéticamente. Como non obliga a informar que a carne é radiada. Por tanto, se eu non me quero comer carne radiada, non vou a dispoñer da información que me permita tomar esa decisión. As empresas van a ter, por tanto, distintos mecanismos que van a permitir adecuar as circunstancias aos seus intereses, a capacidade de demandar os Estados en tribunais especiais ou ese Consello de Armonización Regulatoria no que os Estados van estar obligados a discutir con eles as normativas que se vayan a poñer en marcha. Como vistedes aí, nas reunións previas ao TTIP, a Unión Europea, o 90% das reunións que realizou a Unión Europea foi con lobbies empresariais. Non se reuniu ca sociedade civil, que pasa a ser a parte marxinal deste problema. Se reuniu cos lobbies empresariais. Este tipo de lógica non está presente só na Unión Europea. No goberno galego tamén. Por exemplo, cando se fai a Lei de Minas de Galicia, a Lei de Minas se lle encarga á Cámara Mineira. E a Cámara Mineira o que di é que o que deben eliminarse todo tipo de trabas, incluído as medioambientais, que limiten o desenvolvemento mineiro. E a Xunta de Galicia e o noso goberno lle parece ben. A Cámara Mineira, donde está, entre outros, este ano, o representante de Corcoesto. A asimetría en este tipo de cousas é tremenda, porque fai anos, falando, cando fixeron a LOU, e non consultaron as universidades, un diputado do PP dixo: non vamos a pedirlle aos coellos que fagan a lei de caza. Pareceu terrible, pois dixo: estos me van a cazar. Pero en cambio as empresas sí que lles pedimos que fagan a lei de caza. Pero os representantes da cidadanía non. Os representantes da cidadanía somos sospeitosos por definición e as empresas son fiables por definición. Ben. Por tanto, temos unha letra grande e unha letra pequena. Temos unos grandes términos do acordo que son perniciosos para a liberdade e a democracia e temos unos detalles do acordo, unha letra pequena, que van a dificultar moito o desenvolvemento das pequenas empresas e o desenvolvemento de outro tipo de empresas que non sean grandes empresas multinacionais. Estaba lembrando agora que o xefe do equipo negociador comentou no Parlamento Europeo sobre valorando o CETA, dixo: cedimos moito en agricultura, pero fomos moi exixentes en contratación pública. Na liberalización da contratación pública. O sea, cedieron en todo.
¿Qué quiere decir esto? Que hay una exigencia por parte das empresas de abrir os servicios públicos á contratación das empresas multinacionais e de limitar as políticas que favorecen que pequenas empresas locais podan contratar ca administración pública. Por tanto, dificultan a emerxencia de pequenas empresas locais. Un dos obxectivos, dos grandes obxectivos que está detrás do TTIP é a auga, a privatización da auga e a privatización da xestión da auga. De novo, a vida queda supeditada ao dereito mercantil. Por que Europa apoia isto? Diredes, Europa. Nuestro sueño común. Por que apoia isto? Porque é o que fai Europa históricamente. Porque cando aprobamos o Tratado de Maastricht era un tratado pechado en términos macroeconómicos. No Tratado de Maastricht non falamos de cal era o nivel de bienestar a que aspiraba a cidadanía europea. Non incluímos nos termos de converxencia a converxencia fiscal. Non lle dixemos a Irlanda, ni a Luxemburgo, ni a outro país, ni a Citi, ni a ningún outro que non nos gustaba a posibilidade de defraudar as facendas nacionais. Non incluímos términos de políticas sociais, ni moito menos de desemprego. Non apareceu nada deso. Apareceu un cuadro de estabilidade macroeconómica que favorecía os procesos financeiros. E cando máis adiante non aprobamos, afortunadamente, a Constitución Europea, había unha frase que era demoledora. Los ciudadanos europeos tendrán derecho a buscar trabajo. Solo faltaría que non tuviéramos derecho a buscar trabajo. Será que teñen que concedérnoslo? Que quería decir? A Unión Europea e os gobernos non teñen máis a responsabilidade de preocuparse polas condicións económicas que favorecen a empregabilidade da poboación. A política económica xa non se vai a ocupar máis de xerar empregos. Cada un se vai a buscar a vida e punto pelota. E que vai a acontecer con eso? Que o coste salarial vai a reducirse, que é do que se trata. Eso era o que nos quería decir a Unión Europea. Esta é a nosa Unión Europea. A mí me gustaría que existira un proxecto europeo dos povos e da cidadanía, pero ese proxecto non existe. Non é o que representa a burocracia da Unión Europea. Por que a burocracia da Unión Europea se involucra en isto? Moi probablemente por razóns ideolóxicas, as que levaban a Karel de Gucht a decir que isto va a xerar centos de miles de traballos porque sí, porque o di el. Sin máis argumentación que a que di el, incluso contradicindo ao informe que encargou a propia Comisión Europea. Por tanto, isto forma parte da lógica da Unión Europea. Non nos está protexendo. Creen en isto. Non é un ataque ao benestar. É o órdago total. É un ataque ao Estado. O que está en xogo é o conxunto do Estado, en superar o Estado en todos os seus términos, políticos e económicos. Quere decir que o proceso de expansión do capital que non atopa áreas fáciles para expandirse, quere entrar no sector público e quere subvertir todos os elementos de benestar e, en definitiva, da vida ao control do capital. Isto quere dicir que queremos privatizar educación, sanidade, a auga e todo tipo de contratación pública. E parte no que está no acordo é a intención, e en este caso a presión das empresas norteamericanas é determinadísima en este punto, privatizar os servicios públicos europeos. Amparalos en un tratado internacional e que, por tanto, está por enriba das legislacións nacionais e que, en ese sentido, dificulta a reversión en algún momento dos segmentos privatizados de volta cara ao sector público. E superar o Estado tamén por a vía legal e legislativa, que quen legisle sexan as empresas e non sexan os Estados, e que exista unha sanción por legislar e por facer políticas, a pagar indemnizacións ás empresas. Por tanto, é a democracia en sí. Si se aproba este tipo de tratado, non ten sentido a política, non ten sentido a democracia. Ten todo sentido se a recuperamos. No si permitimos que se aproben este tipo de tratados con este tipo de mecanismos. Que Estado están pensando? O Estado previo á Primeira Guerra Mundial. Un Estado mínimo, con baixa presión fiscal,
que se dedique basicamente a cobertura de exército, policía, xuíces, non para todas as cousas, que para as importantes xa os poñen eles, e pouco máis. E a partir de aí, que cada un resolva as súas necesidades por si mesmos, si pode e en función do seu ingreso. Unha sociedade basada fundamentalmente na competencia entre países e entre persoas. É un modelo salvaxe de competencia a todos os niveis da sociedade. Iso que nos están plantexando. No que as empresas incapaces de manter a senda de acumulación buscan novas vías, falando claro de saquear a sociedade, de despoxar completamente a sociedade. Por tanto, un órgano total o Estado. Non hai, na miña opinión, o maior invento do século XX, o maior invento da sociedade é o Estado. Ese é o gran invento da humanidade, a capacidade de organizarnos colectivamente, a capacidade de satisfacer colectivamente as nosas necesidades, a capacidade de definir colectivamente obxectivos. A alternativa ao Estado é o feudalismo. O exército privado suxeito a capacidade discrecional do señor feudal. Decía Wilson, o presidente dos Estados Unidos, se alguén é tan grande que poda poseer o goberno dos Estados Unidos, sen dúbida intentará poseelo. Isto é o que resume o TTIP e este tipo de acordos. Intentan poseer o goberno, o Estado en sí mismo, todo o goberno. Que podemos facer? Hai unha primeira cousa que podemos facer. Donde hai escuridade, poñer luz. Donde non hai información, poñer información. Donde non hai debate, dar lugar a debate. Se hai xente que está a favor do TTIP, discutamos, que se expoñan os argumentos enriba da mesa. Queremos saber exactamente cuáles son os beneficios e como se van a producir. Nos vamos a propoñer cales son as críticas que facemos, que haxa debate público con luz e taquígrafos, que non nos digan vamos a crear cientos de miles de empleos porque se me ocurrió a mí. Como exactamente va a facer iso? Que ventaxas creemos que se poden derivar? Que decimos os demais que non nos gusta deste tratado? Entón, o primeiro que podemos facer é contribuir cada un de nós a que haxa luz e información donde eles se negan a dar explicacións. Vimos de unas eleccións europeas. Os grandes partidos non dixeron ni unha palabra sobre isto. Ni PP ni PSOE, presentándose ás eleccións europeas, dixeron unha palabra do Z ni do TTIP, ni do acordos de servicios. Sin embargo, a cidadanía en este momento estamos sendo capaces de marcar a senda política, porque hoxe se desclasificou o documento de mandato das negociacións. Por qué? Porque empeza a haber presión, porque empeza a haber demanda, porque empeza a haber movilizacións. Hai unha campaña de recollida de firmas en Internet. Empezou onte. Hoxe xa temos 360.000 firmas. Firmade, divulgade, informadevos sobre todo. Pedide e dade información. E sigamos traballando porque exista transparencia e que exista democracia. O día 11 hai actos en toda Europa, unha movilización europea contra o TTIP, podemos participar. En Santiago de Compostela haberá unha pequena concentración e tamén unha charla en Platerías ás 12, podemos participar en isto e este será un paso de unha senda moi longa. O Z, que acaba de rematar as negociacións, ten que aprobarse no Parlamento Europeo en 2015. Isto é un elemento interesante, porque no Parlamento Europeo non hai enmendas. O Parlamento Europeo non pode enmendar o Z. Non pode dicir, bueno, esta parte me gusta, pero esta parte non me gusta. O Parlamento Europeo só pode dicir sí ou non. E nós o que podemos facer é presionar aos nosos representantes políticos para que digan non. En este momento, en Alemania, hai crecentes voces dentro do partido de Angela Merkel contra o mecanismo de solución de controversias de investimentos. Por que? Entre outras cousas, moi probablemente porque a cidadanía estamos chamando a atención sobre problemas nos que seguro que non repararon. Algúns porque non repararon e outros porque non queren ver perxudicada a súa imaxe pública e os seus votos. A cidadanía estamos conseguindo resultados en este ámbito. Este acordo é exactamente ou esencialmente o mismo que se plantexou nos anos 90,
cando foron os movementos antiglobalización, e en aquel momento separaron acordos de idénticas características. A cidadanía dixemos no, pero eles creen no dereito a decidir. Por tanto, volven a sometelo a discusión para ver si esta vez pasa. Moi ben, estamos de acordo en que se discutan as cousas, pero esta vez creo que debemos decir no outra vez e traballar para decirles no. Non queremos ni ese tipo de acordos, ni ese tipo de vida, ni ese consumir ese tipo de produtos, ni nada de eso. Queremos que traballen en outro sentido e este é o mandato que podemos dar. No caso do TTIP, as negociacións van a concluir aproximadamente en 2016. Estados Unidos xa dixo, por certo, que se non había mecanismo de solución de controversias non lle interesa. Non quere tratado de libre comercio sin mecanismo de solución de controversias. Esa é unha das claves. E é un dos puntos onde que debemos facer fincapé para parar este tipo de procesos. Non acaba aí. Hai moitas loitas paralelas. Ese tipo de lógica política se está aplicando en Galicia e en España. A capacidade das empresas de facer chantaxe ten que ver tamén ca capacidade de operar legal ou ilegalmente nos mercados financieros internacionais. Por tanto, todas as políticas que signifiquen reforzar a capacidade dos Estados, por exemplo, fiscalizando este tipo de políticas, perseguindo a evasión fiscal, legal ou ilegal, é dicir, legal ou paralegal, etcétera, etcétera, todo este tipo de loitas van a contribuir a construir un mundo máis xusto, máis democrático e máis transparente que o que estamos tratando de lograr. En 2006, 2007, 2008, nos últimos 10 anos en xeral, hubo unha aceleración do número de demandas presentadas polas empresas multinacionais con todo tipo de subterfuxios e por todo tipo de razóns. Por exemplo, me estaba acordando ahora de que hubo unha empresa, si non lembro mal, sueca, creo que era Vattenfall, que denunció a Alemania por a moratoria nuclear. Es fenomenal. O sea, en contra da lógica, completamente en contra da lógica da sostenibilidade. Entón, a característica é que hai un incremento do número de acordos. Como algúns se veñen firmando desde os anos 50, este tipo de acordos permite analizar a evolución en términos de benestar para os países. E non hai ningún de estos acordos que poda ser demostrado que favoreceu o incremento da actividade comercial e moito menos o PIB de ningún dos países. En ningún caso se produciu incremento do nivel de vida. A veces se produce incremento da actividade comercial. En México hai un incremento da actividade comercial, pero, sin embargo, non se produce un incremento do benestar en México, ni un incremento do desenvolvemento en México, e é un dos países que ten máis experiencia en este tipo de prácticas. E o que sí se empeza a observar é unha capacidade, e iso é unha das alarmas que está saltando. Eu creo que un dos beneficios para este tipo de cousas foi a denuncia de Vattenfall a Alemania, que fixo saltar as alarmas de hasta que punto limita a capacidade política. Pero non existe evidencia de que haxa mellora do comercio. O propio Krugman o dixo, é dicir, a posibilidade de mellorar o comercio que os instrumentos actuais é marxinal. Entón, en realidade, é unha excusa o falar de mellora do comercio. O que estamos mellorando é a capacidade de acumulación das empresas. O que estamos dando lugar é a un proceso de acumulación expansivo. Rebaixamos os costes das empresas. As empresas poden incrementar a productividade de un modo expansivo, reducindo costes, ou intensivo, innovando. Isto va na línea contraria, expansivo, ampliando as zonas, la lógica del cowboy, vamos ocupando novos espacios e o único espacio libre é o que ocupa o Estado. Entón, isto é do que va, non hai expectativas reais de mellora do comercio. E é o que di o propio informe da Comisión Europea. As expectativas son marxinais. É o propio informe da Comisión. A expectativa é 0,5% do PIB en 10 anos. Quere dicir que vai a medrar un 0,5% o PIB cada ano. Verdadeiramente, a cidadanía europea nos interesa moito máis que se impoña unha tasa sobre as transaccións financieras internacionais que con unha tasa tan
absolutamente marginal do 0,1%, poderíamos xenerar aproximadamente 50.000 millóns de euros para Europa. Isto tamén dá idea de cual é o volumen dos fondos que se moven nos mercados financeiros internacionais. Aí é onde está o meollo da cuestión. Curiosamente, por aí non van. Ana Patricia Botín, o primeiro que dixo despois de acceder á presidencia do Banco Santander é que está en contra da política do Banco Central Europeo e do marco regulatorio. Tanto o sector bancario norteamericano como o sector bancario europeo, tendo unha normativa moito máis laxa, están presionando terriblemente para que estes mecanismos de control todavía se rebaixen moito máis e que efectivamente podamos seguir socializando na cidadanía os costes de calquera crise que aconteza. A partir de aí serían os tribunais internacionais os que poderían exixir o pago e exixir incluso o embargo, como está pasando en este momento a Argentina. Cando Argentina decidiu non pagar os fondos buitre, porque senón eso significaba que non existía a posibilidade de renegociación da débeda a unos términos máis razonables, os tribunais internacionais decretaron o embargo de todo ben argentino accesible, incluído o barco aquel da Armada Argentina que estuvo retido en un porto africano, no lembro ahora mismo cal era. Por tanto, se van a producir embargos e existen mecanismos de sanción. O sea, non existe fácilmente a posibilidade de non pagar. Un equipo negociador nomeado, o equipo negociador, digamos, as cabezas do equipo negociador son públicas. De feito, o presidente ou líder do equipo negociador europeo é español. Entón, hai un equipo negociador designado pola Comisión Europea e ese equipo negociador desenvolveu unha serie de reunións sobre este tipo de temas hasta ahora. En ese tipo de reunións primaban os lobbies, hasta ser o 90%, e apenas houbo audiencia á sociedade civil. Solo en este momento en que empeza a haber presión e empeza a estar o tema na rúa, empeza a escoitarse en certa medida a sociedade civil. En algún caso con unha intención claramente de lavado de cara, como foi ese cuestionario que a Unión Europea puso online unha temporada e logo liquidou, e que era unha cosa terrorífica, porque aquilo non conseguía respondelo ni con un máster en comercio internacional. Era tan brutalmente inaccesible, tan brutalmente técnico, tan brutalmente basado en términos legales, que o que quería era excluir directamente a cidadanía de calquera opinión. Tamén isto dá medida da interés que ten a Unión Europea en que a cidadanía se informe ou sexa escoitada. Entón, o problema aquí é o sesgo cara aos lobbies en este tipo de acordos, e que curiosamente é maior en Europa que en Estados Unidos. En Estados Unidos está en este momento habendo reunións cos lobbies tamén sociais. Profesores alemanes, se non lembro mal, que demostran como o comercio crece cando desaparecen este tipo de mecanismos precisamente. Porque o que está acontecendo aquí é que se lle dá preponderancia a unos actores económicos en contra de outros. Non se lle está dando preponderancia á economía, non se están abrindo oportunidades á economía, se está sesgando en contra dos que xa teñen máis capacidade. O bon para a economía é que novas empresas podan emerxer, con novas ideas, con novas técnicas, con novas propostas, etc., etc. E iso é bon, pero iso non é o que se está plantexando aquí. Estamos invertindo as relacións de poder a favor dos monopolios consolidados. E a economía, como a democracia, funciona ben cando a maior amplitude dos intereses poden ser representados, cando tamén as pequenas empresas poden emerxer e teñen oportunidades. Bueno, en isto van a participar en pequenas empresas que non nos sonan de nada. Se estima que o número de empresas que poden beneficiarse do TTIP chega hasta 70.000. 70.000 posibles demandantes. O cual é terrorífico, todo o mundo demandando o Estado hasta que isto no de máis de sí. Ben, eso incluye empresas que van a ser moi coñecidas e populares, e empresas que van a ser descoñecidas para o gran público. Pode incluir a Nestlé, que é unha empresa que se me dá a cabeza, porque o presidente de Nestlé leva moitísimo tempo facendo campaña a favor da privatización da auga. É o mandato negociador. É o documento no que a Comisión Europea lle encarga a un grupo negociador
que leve a cabo as negociacións con Estados Unidos en este término. Non dice moito máis. Entón, é un documento, mirei así por riba, que me parece un documento xenérico que simplemente di que negocien. Por que coñecemos algunos documentos? Unos porque se están filtrando. Algunos será realmente que, por exemplo, de Wikileaks pudieron acceder a esos documentos porque pudieron acceder, e outras poden ser filtracións interesadas das propias partes negociadoras. En eso nunca sabemos quen é. O único que está claro é que os únicos que non estamos informados somos a cidadanía, porque en todos estes procesos de espionaxe que hubo entre Estados Unidos e en Europa, lo que estaban espiando era isto. O sea, eles se saben toda a historia, os únicos que non sabemos somos nós. E o que sabemos é, por documentos similares que reproducen a mesma lógica, por o Z en este momento e por os documentos filtrados. Señores, sigan negociando. É o que di. Sí, negocien. ¿Cómo? O trato vai a ter que ser ratificado polos Estados tamén. Para unos estados. Sí. Sí. ¿No hay ningún mecanismo, acaso de fundamentales o algún más que puede ser en contratratado? ¿Podría ser combatir con ese mecanismo? Desde un punto de vista moral, pero non desde un punto de vista legal. Aparte, a fortaleza deste mecanismo ven no momento en que é superior a legislación dos Estados. Do mesmo modo que se tú queres dar unha autorización para unha universidade pública, a ten que dar o Estado. Para unha privada, se a fai a Iglesia, non, porque se ampara nun acordo internacional que é o concordato ca Santa Sede. Por tanto, eles crean nas universidades en esencia como les dá la gana. E este tipo de mecanismos quedan amparados en ese ámbito. Por tanto, a reversibilidade das decisións se incrementa. Obviamente, excepto a morte, nada é irreversible, pero é moito máis costoso e máis difícil de revertir. Por eso, por el efecto directo que tienen ese tipo de tratados. E incluso si en eles a protección das empresas é que é extraordinaria. É extraordinaria, porque se se produce un mecanismo de privatización, por exemplo, da sanidade pública, tú dices, bueno, vamos a privatizar as partes no clínicas da sanidade. Cando fan eso, o que fan é blindar as partes no clínicas da sanidade, porque as protexen con un contrato. É dicir, hai dereitos de propiedade blindando esas partes. Entón, se tú queres recortar o orzamento público, a empresa que ten subcontratado a xestión das memorias clínicas ou outros servicios te dice, mira, a mí plin, que yo tengo un contrato. Entonces, ¿dónde recortas? En la parte clínica. No te queda más remedio. Por tanto, a situación das empresas e os beneficios das empresas en este momento que a legislación actual e a lógica actual é brutalmente poderosa. Non necesitan máis garantía dos dereitos de propiedade. Ao contrario, a excesiva garantía dos dereitos de propiedade é o que frena o desenvolvemento. As relacións económicas e comerciais de España son fundamentalmente con Europa. Entre o 70 e o 80% do noso comercio exterior é con Europa. Entón, nós con Europa non temos barreiras. E o comercio de España, se non é con Europa, con quen é máis intenso, é con Latinoamérica, que non está no acordo. Para Galicia, por exemplo, é moito máis importante Latinoamérica que Estados Unidos. Entonces, nós vamos a firmar un acordo con alguén que ni siquiera é o noso socio máis importante. Pode que o sexa para Alemania, para nós non. E este dice que vai incluir a Latinoamérica, que precisamente non está, e con quen si nos podería interesar un acordo, pero un acordo xusto, que non vulnere os direitos da cidadanía, que non vulnere o dereito democrático ni o dereito público. E, francamente, resulta difícil pensar que teña ninguna consecuencia práctica no ratificalo. Máis alá da presión que podan exercer. A presión aquí é a todos os niveis. En cousas que a veces nos poden parecer demenciais. Eu lembro, e isto
me comentaba alguén que foi senador socialista, que en unha ocasión lle comentaba un dos ministros que chegara, creo que era Jules, que fora ministro de Sanidade, chegara nos anos 80 eufórico porque traía unha cuestión que iba a revolucionar a sanidade española, os xenéricos. E entonces lle dixo Narcís Serra, que en aquel momento era ministro de Defensa: ¿pero qué dices? Que los americanos no nos venden los F-18. ¿Para qué queríamos los F-18? Entonces, o problema, o chantaxe para o goberno español era que Estados Unidos non nos vendía los F-18. E renunciamos aos xenéricos nos 80 para non molestar a Estados Unidos e que non deixara de vendernos los F-18. Es decir, este tipo de lógicas tan demenciais están detrás dos procesos políticos. O que me contou isto o se escribía no Correo Galego. O sea, que podes saber quen é. Para o país que está fora deste mecanismo, por exemplo, para os países que están fora do mecanismo de solución de controversias en investimentos, por lo menos non teñen a posibilidade de ser demandados por calquera decisión. Si en realidade si a lógica dos países va a seguir sendo competir única exclusivamente, digamos, o gran cambio da globalización, que en realidade non hai unha cousa tan sofisticada, é que a competencia deixa de ser en produtos e pasa a ser en salarios. Entón, si a competencia temos pensado mantela a base de reducir estándares laborais, de seguridade, de salarios, pero si é que tampouco nos interesa. Si que hai unha lógica detrás de isto da economía como fin en sí mesmo. ¿Para que sirve a economía? ¿Para que sirve? Si non satisface as necesidades da poboación, ¿para que sirve? ¿Para qué sirve este tinglao si no conseguimos vivir mellor? Non sirve para nada. O decía José Luis San Pedro. La economía es la ciencia que se ocupa de los asuntos ordinarios de la vida. Satisfacer as necesidades elementais e este tipo de cousas. Pero a economía como en fin en sí mesmo, como esfera que tende a autorreproducirse independentemente das necesidades da poboación, é unha aberración, é un absurdo. E só pode fagocitarse a sí mesma. E a lógica que levamos é unha lógica de fagocitación. Cada capitalista individual busca o seu beneficio, ¿vale? É racional. E iso significa a evolución cara a un colapso colectivo. ¿Quién pode frenar eso? Precisamente o que están destruindo o Estado, a través de mecanismos regulatorios. Bueno, temos, como diría alguén del marketing, tenemos grandes oportunidades. Se logrou antes, se lograron cousas agora, se están logrando cousas, podemos lograr moitas cousas máis. O único que nos enseña o que conseguimos é que podemos conseguir moito máis. Pero o importante é que podemos. Podemos facelo.